Estamos na semana de festas. Estamos na semana da Santa María, estamos na semana de todas as festas por Galicia adiante. Nós aquí, na Voltas co Prato, non pedíamos ser menos. Moitísimas gracias á Asociación Pontebello, un aplauso para vos que o merecedes. Merecedes o aplauso que viñeron aquí a tocarnos un inicio de programa espectacular. Estamos outro día máis cociñando na Voltas co Prato con todos e todas vos nunha semana que xa sabedes que é a semana de comer, É a semana de comer, de festexar, de troulear con toda a familia, Foi a semana do eclipse, Ainda estamos na semana do eclipse, porque onte foi espectacular o que pasou en boa parte da península, o que pasou aquí en Galicia foi totalmente increíble e nós poidémoslo disfrutar na televisión de Galicia, o cal foi maravilloso. Gracias de todos os xeitos por estar aí do outro lado, sempre vendo e apostando pola televisión de Galicia. Aquí, no Voltas co Prato, en @voltascoprato, tedes sempre todas as receitas. Por favor, seguídenos porque seguimos subindo pouquiño a pouco. E hoxe, como non podía ser de outra maneira, temos a dous auténticos artistas dos fogóns que pasen... Xulio Mato, Lucía Vázquez, aplauso para eles! Viva! Viva! Viste a xente de Pontevella, Viste a xente de Pontevella que nos viñeron tocar nesta semana das festas, Jo, que gusto dá, así. Como estades? Que tal onte o eclipse? Unha pasada. Que guai, Superou todas as expectativas. Todas? Todas. Tampouco tiña moitas, pero... Ti pensabas que iba a ser menos? Eu pensei que... Eu non contaba. O aro ese a min... O aro ese, cuidado, o momento ese do aro aí... Eu dixen, ostra, e nos lo queríamos perder. É verdad, é verdad. E ti que tal? Moi ben, eu solo vin medio aro. Ti estabas en Coroso? Estaba. Claro. Pero veuse moi ben, moi bonito, a verdade que foi moi bonito. Sí. Temos acusas de recibo que facer. O primeiro de todos, eu sei que agora mesmo vai nos estar vendo na casa Elena, a sogra do Pillo de Santa María da Rezúa, que me coñece toda a vida e que é super fan do programa. Bueno, ela, toda a familia, claro. Pero é que, ademais, mando un bico enorme a Elena. Os da Comisión de Festas de Santa María, entre a que estou eu, querían levarlle o cartel a Galloso. Pero Galloso está de vacacións, Galloso non está, entonces dixen, levo o cartel ao Voltas co Prato. Grandes festas de Santa María, 15, 16, 23 e 30 de agosto, Aí tedes. Todo o mes. Mirades, todo o mes, O último día, o 30 de agosto, cunha comida popular, podedes vir á Carballeira de Santa María, se vos dá a gana, ali estaremos. Todo o mes de festas na parroquia de Santa María de Arzúa, comisión na que estou eu, e na que estou orgullosísimo de estar e de pertencer. Que te parece? Un aplauso, Un aplauso. Moi ben. Un aplauso. Queda aquí, Queda aquí. Bueno, veña, vamos cociñar, señores, no Voltas co Prato, a ver que nos trae Carmen de Coristanco. Hola, moi buenas. Eu chamome Carme e son daqui de Coristanco. Como van a vir uns días de festa, vou a facer un rolo salgado con masa de hojaldre, relleno por dentro, con espinacas, jamón cocido e ricota. Tamén lle boto unha tortilla francesa. Se enrollo todo, despois meto ao forno. Como temos uns cociñeiros maravillosos, espero de ter deles algunha receta para darme. Moitas gracias, saludos para todos. Hola, muy buenas. Aplauso aí, aplauso para Carmen de Coristanco que está con nós, no Voltas co Prato a televisión de Galicia, moi ben. A ver que é o que nos traen, porque Carmen pedía cousas ricas, cousas boas para as festas, e Lucía Vázquez, con que nos vai sorprender? Vou facer un rolo super chulo, voulle poñer tamén espinacas, pero ela metía o dentro, eu vou facer a espinaca por fora no biscoito. Como? Entón vai ser un rolo verde. Non, iso non pode levar á festa. Por qué? Home, imagina meu tío Antonio. E lle pasa o tío Antonio daltónico? Non é que sea daltónico, é carnívoro. É carnívoro. Bueno, pero de segundo plato faz un chuletón. E de primeiro, rolo verde. Ímolo rechear. De salmón, de gambas, de aceitunas, de queixo. Vale. A ver, Si lle digo ao meu tío que leva gambas e tal, é queixo, eso co aperitivo, co vermú... Sí, é verdade. É perfecto. Eso para Carballeira, eso lévase de maravilla. Podía 30. Repártese moi ben. Xa tes plan. Xa teño plan, que bo que non o vou cociñar eu, Eso é o que vai facer Lucía no día de hoxe no Voltas co Prato e don Xulio Mato, a coleta de saídres. Que vai facer? Pois eu vou facer un rolo non verde. Vou facer un roliño que vai levar toda esta trapallada que teño aquí. Todo o que podes ter nunha alacena. Desde aceitunas, cogombros, atún, pemento en tiras, ovo cocido, unha salsa, xamón de pavo, queixo, vamos a meter todo. E despois, kilos de mayonesa. Kilos de mayonesa. Pero iso é un pouco... Dentro, fora, isto é para sustituir a calquera ensaladilla. Sí, xa vexo. É un pouco como, non receita de aproveitamento, pero receita de cousas que podes ter na casa. Sí. Podes ter na casa, iso está moi ben. Pois, señoras e señores, facemos rolo, porque eu, en agosto, do rolo agosto, na Voltas co Prato, marchamos con Lucía Vázquez. Veña, vamos. Vamos alá. Aí está, Lucía, xa estamos.
Xa estamos nos días, xa estamos nos días da festa. Xa Vamos estamos... a empezar collendo as espinacas e vamos a escaldar aquí un poquinho en auga. Ainda non está a ferver de todo, Luchi, pero... unha pregunta. Ti sabes como se lle chama o rolo salgado? Eu, como divulgador gastronómico que son, que controlo moitísimo, xa sabes, que, vamos, levo décadas metido nisto. Sabes como se chama o rolo salgado? Xa, cal é o nome técnico? Pío Nono. Que lista é esa? Foi casualidade. Que lista é esa? Chivaron, xa o sabía. Sí, non sabía, pero porque me chivaron antes. Ves? Pero antes sabíalo ou non? Non, non sabía. Ostras. Non che vou enganar, non sabía. O sea, son eu máis listo que ti. Quizás foi casualidade. Sí. Ti sabes que hasta un reloxo averiado dá ben a hora 2 veces o día? Pero esa frase que me dixeron moitas veces non sei se é verdade ou non. Como non? Non a entendo. O reloxo Non a pillo. para e 2 veces o día. Ah, claro. Non a entendía. Vale. Agora sí. Vale. Veña, entón, Vamos fervemos poñer as espinacas esto un pouco, escaldámolas, non? A que coza. Ah, valas cocer, non escaldalas. Vale. Sí, un pouquiño. Vale. Que ablanden. E mentras, vamos separar. Vamos ir facendo biscoito. Ajá. Temos os oviños. Imos separar as claras das semas. Vale. Tentino separas ben, Vamos Que separar. non tes problema. Vale. Non o dixen, pero a xente da casa que nos chame é 881365536, teléfono a voltas co prato, 5536, perdón. Ese é o teléfono do programa, podes chamar, falar con nós, o que vos dé a gana, 881365536, aí estamos, Chamades, falades con Rocío Barrio, que vos vai coller ela. Hola, que tal? Para que chamas? Queremos falar con vos. Queremos participar no concurso, que vos dé a gana. Sempre estamos aí dispostos e dispostas a que nos deades un toque e comentar todo o que queirades no voltas co prato da Televisión de Galicia. Estás nerviosa? No, por qué? Teño que estar. Non, é que día a directora que te nota nerviosa. Ai, sí. Pois non. Dixo. Por que iba a estar nerviosa? É o traballo, o que? Que traballo? Este que me das? Que tal está o traballo este ano? Bueno, hai bastante traballo, Sí. Traballo vai habendo. Canto turista hai no chiringuito? Hai bastante Moito turista e bastante local tamén, Tamén. que a xente local tamén aproveita. Pero cando digo local, refires aos de Ribeira? Os de Ribeira, os de Santiago tamén. Os de Santiago tamén son locais ou son turistas, son de Ribeira. Había que preguntarlle os de Ribeira de todo o ano. Vale, os que están todo o ano en Ribeira, habría que preguntarlle. Para mí son veciños igual. Mira, vou levantar No, para ti sí, porque vou ter medio ano en a Santiago. punto de nieve. Vale, Ou un pouquiño menos. vale. E despois vou mesturar as semas cun pouquiño de azúcar, Ajá. un pouquiño de mel, un pouquiño de sal e un pouquiño de comino. Cuidado. Bueno, pois vamos deixar a Lucía aquí montando o punto de neve, ou case, case. punto de neve, e imos coa coleta de saída. Aí está, mira. Bueno, que tal? Flequillo de Arzúa. No, flequillo no. Serei o caldo de Arzúa, se queres. No, pero... flequillo. De Flequillo. momento, flequillo. Sí. Bueno, mira, eu xa teño... Eu non separei xemas de claras, Ti, vale? todo a monte. Eu todo a monte, simplemente o que facemos é meterlle ben de aire. Ves como está cremosinho? 4 ovos teño aquí, vale? Está bastante montado, bueno, Vale, non moitísimo. 30 gramos de azúcar e un chisquiño de sal. Vale. Vale. Porque inda que teña un toquiño doce, vai nos ben. Porque como vamos meter atún, mayonesa, tal, xa verás que ben vai. E agora vamos a tamizar 130 gramos de fariña. Tamizar é peneirar. Peneirar, perdón. Tes razón. Menos mal, que es un divulgador Esa e un palabra gran lingüista peneirar. tamén. Home, claro. Entón, mira, un pouquiño e vamos incorporando aos poucos. Ves como está Sí. espumosiño? Non fai, además, non fai grumos. Cando a peneiras non che fai, é máis difícil que faga grumos. Efectivamente, moi ben. Jova, que pasada, Estás descoñecido. E ti estás unha palabra que non se pode dicir na televisión. Entón non a vou dicir. Pero dime baixinho. No, que se escoita, con micros aquí, os de son moi bons e pillan todo. Pillan todo. Bueno, pues que vamos a hacer? Incorporar toda esta fariña peneirada. Sí, moi ben, Temos o forno xa precalentado a 180 graus e en 10 minutillos vamos ter o biscoito, Uf. Sabes que maravilla. Isto é rapidísimo, Este biscoito valería para facer para 12 tamén. Sí, quitamos o sal. Bueno, ou incluso podemos manter un chisquiño Un pouco de que sal, sempre porque vai ben. potencia. Sí, sempre vai ben, Potencia o sabor. Contrasta. Más que potenciar... Si leva chocolate, potencia. Contrasta. O chocolate non é que No, un pouco de sal... Contrasta e o sabor, entón vai moi ben. Ah, vale. Bueno, vale o biscoito de Xulio Mato tanto para 12 como para salgado, así que anotado de todas as maneiras, É super sinxelo, 4 ovos, 130 de fariña, 30 de azúcar,
e un chisquiño de sal. Nada máis, nada máis. Que gusto dá, Isto sempre hai na casa, Dá tanto gusto que vamos chamar a convidada para que vexa o que está facendo don Xulio Mato. Vamos recibir, espero, que a xente que está aquí no público que lle aplauda como se merece, Vamos recibir, cun fortísimo aplauso, a Carmen de Coristanco. ¡Ole! Por aquí, por aquí. Díteme que esto es pita, Bueno. porque me cae Eu carisei, Espera. a tomar madrugada, que collino me da abrile. Ay, la, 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 la. Ya está, ya está. Un aplauso para Carmen, por favor. Ven por aquí, ven por aquí, ven por aquí. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Ben, ben. Benvida, Gracias. Gracias por vir ao programa, por traer a nada. pandeireta, por tocar. Bueno, gracias a vos tamén por invitarnos. Joder, qué bonito. Dá gusto, Sí. Molaba que todos os días viñese alguén tocando algo. Bueno, pues Estaría bonito, nada, pues cando querades non estamos disponibles, non hai problema. Nos encantados, unha entrada moi chula, moi bonita, ademais nesta semana de festas. E voulle Sí. pedir a Carmen que se rima Xulio. Vale. Porque Xulio vai contar o que está facendo para ti. Carmen. Muy bien, muy bien. Benvida, eu vouche facer un rolo salgado, vale? Perfecto. Pero máis afollada vamos a facer unha masiña que é moi sinxela, con 4 ovos, 130 de fariña, un poquinho de azúcar e un poquinho de sal. Entón, mira, ahora vamos a estirar no papel, en 10 minutos de forno vamos a ter lista. Ajá. Vamos a intentar dar unha forma rectangular para que despois podamos enrolar ben o noso rolo. Vamos estirando, ves? Isto é moi sinxelo de facer, É sinxelo de facer, Xulio, quero dicir, Sí. en tempo e todo, ten Home, moita complicación. En tempo son 10 minutos, vamos a facer en tempo real, vale? A todo. Sí, vamos a facer en tempo real, inda que, como temos que esperar a que arrefríe un pouquiño, se non arrefría o suficiente, eu teño un preparado abaixo xa frío, Por si acaso, Non va a Carmen, ser, aquí... claro, non va a ser. Hai que Más vale prevenir. prevenir que curar, xa sabes. Hai que prevenir, hai que Claro, prevenir. en tema de temperatura, Sí, sí. despois senón o que metemos dentro pode se nos Claro. turñar todo, entón veña. Bueno, abre aí o forno. 10 minutiños a 180. Venga, abre aí o forno. Porfa. 10 minutillos a 180, A dixes. 180 grados. Vale. Aí lo está. Moi bien. Pues veña. E agora vamos co recheo. Mira, eu voulle meter moita mayonesa. Vale, gusta mayonesa? Sí. Menos mal, porque era a base do meu. No, Mira, sí, despois sí, vamos sí. a poñer tamén atún en Atún, conserva. moi bien. Vamos a decorar con os pementos en tiras, vamos a meter queixo, xamón de pavo, Rico, huevo, rico. encurtidos. Os encurtidos gustan tamén. Sí. Perfecto. Todo acá na casa. Témolo todo. Este abreu la cena, xa sabes, Bueno, nada. Abreu la cena, Vaya liar despensa. Claro, es que, bueno, además, este Mira, xa primero sabes. vamos a facer unha salsiña, como unha salsiña tártara, vale? Que vai levar un par de anchoiñas. Vale, vai levar un par de anchoas, vai levar un poquinho de ovo, vai levar os encurtidos que tiñamos, e vai levar mostaza Un poquinho de mostaza, Que é perris, o que é? salsa É perris, perris. vale? Entón vamos a facer, pois eso, unha salsa tártara de base, que é o que vamos a empezar a untar, e despois vamos a incorporar xa o atún e o resto das cousas. Que hai que dicir que lle queda moi ben a salsa tártara a Xulio, Sí. Faina a mí- moitas veces e quedalle moi ben, porque gusta moito, verdad? A mí gusta moito, sí. Isto para bocadillos, para pescados, para carne. Isto É vale que para fai todo, moitas veces neste programa, xa o sabedes, os vale que para vedes o todo. programa habitualmente, as que vedes, Sí. Xulio é moi fan da salsa Son moi tártara. fan, co francés. Sí. Que va... Outro día, bueno, un pouco afrancesado es. No, de eso nada. Sí. No. Sí. Au revoir. No. Ti sabes, además, que na zona da Ulla, os franceses botaron fora a Napoleón. Ah, sí? Sí. Cando foi o intento de invasión francesa, na zona da Ulla botaron fora. Marcharon co gabo entre as piernas. Sí. Napoleón, Ah, non sabía. O mismísimo Napoleón. Ah, pero estaba Napoleón comandando esa... Sí, va, sería algún soldado de Napoleón, pero sí, no, escorrentáronos, sí. Joder, como controla Como Xulio son na Historia. Ulla, como son na Increíble, Ulla. como son na Ulla. Bueno, pois esta, Carmen, esta idea de Xulio Mato, queres ver a de Lucía? Sí? Hombre, no Pues vamos, faltaría máis. arrímate aquí, por favor, con Lucía. Hola, Que tal? Lucía, hola. Aí está, ben. Eu vou facer un biscoito verde. Ti poslle as espinacas dentro, e vou poñerme dentro do biscoito. Entón, escaldeinas un pouquiño, vou na sacar, vou na triturar cunha gotiña de aceite de oliva, e vámolas incorporar á masa. Vale. E mentras aí estou salteando un pouquiño unhas gambiñas que van ir por recheo. Bueno, a ver, esto aquí ten os ingredientes aquí que... Vamos a poñer gambas, vamos a poñer salmón, unhas aceitunas, uns aromáticos... No, sí. Veixete un De pouco base, máis... vos utilizar un poquinho de queixo crema. Vale. Por riba un pouquiño de mayonesa e un ovo cocido para decorar, pero... Veixete un pouco máis por Lucía, Carmen? No, digo que, a ver, os dous, pero quero dicir, ten aquí... Aquí hai material. Ingredientes... Aquí hai material. Moi ben, Luchi. Bo aspecto, todo. E o salmón que tes ali? O salmón é para meterlo dentro. Tamén? Elo. Vai ter de todo.
Vai ter de todo. Sí, é que isto podes meter dentro O que queires. a tua iniciativa. Porque ti, ven por aquí, ven comigo por A aquí, ver, ven por aquí, dime. Carmen. Porque ti faz rolos destes, danse ben facelos ou... Sí, eu fago varios. A ver, a veces, polo tempo, eso, compro a pasta xa feita. Pero, en realidad, eu fago en frío, incluso con pan de molde. A ver, como decía o chico, pois mira, imos á despensa e o que temos. Claro, e de que che gusta enchelo? Se tens que escoller unha cousa así que digas, ti, métolle sempre... No, sempre non. A ver, a miña pasión foi a que dixen na receta. Sí. Quero decir, pero, por exemplo, ese tempo tamén o fago con carne. Un trozo de carne. Pois rico. Claro, pois faz unha francesa, así, pola por abaixo. Pois as espinacas ben cocidiñas e ben machacadiñas, exprimidas da agua, con non lle quede nada. Que quedan en nada. Bueno, pero é o que lle... É o que lle dá sabor. Sí. E despois jamón cocido tamén, outro colchón de jamón cocido. Bueno, creo que vades ir para o par un dos dous, E vou quedar con Carmen aquí, porque... Despois, a mí o que me gusta é darlle o toque cunha ricota e coa canela, porque te queda, despois, cando cortas, queda chi uns colores maravillosos. Sí. Pero, bueno, que isto ten varias... Contratada. Non ves? Mira. Contratada. Eu os acusen, en vez de fariña, maicena. Así, se hai alguén vale. que non pode tomar... Bueno, tamén Trigo. se espesa un pelín máis. Está Mesturamos. ben, sí, moi ben. A verdade é que... Carmen, antes de sentarte, tenho que preguntar cal das dúas levarías ti para Coristanco. Se tiveras que escoller unha das dúas receitas, a de Xulio, a de Lucía... Ahora, para mí, non apreta. Bueno, isto é así, sabes, sin probar, sol pola vista. A xente que cociña ben pola vista xa sabe, A ver, eu pola vista levería dela, pero... Que vos dixen? Pero, a ver, despois ao mellor, igual a prova dele, igual me sabe máis a que fai el, non sei, Despois terás que probar. Claro, por eso digo. Pois vou te mandar á zona de sufridor, sentarte ali e despois Moi chamamos, ben, vale? despois chamame. Correcto. Moi bien. Un aplauso para Carmen que está con nós. Ven de Coristanco. Hoxe cociñamos piononos ou rolos salgados. Un invento ben fresco e delicioso para estes días de verán. De feito, tanto nos gusta e tanto empaque ten que pode parecer complicado de facer, pero aí está o truco. Os piononos son laboriosos pero asequibles para principiantes e queda tan aparente que son ideais para deixar os cuñados coa boca aberta. Unha lámina de biscoito fina é cousa dun vira-vira e xa logo hai que acertar coa combinación de ingredientes no recheo. Se tedes dúbidas, polo, atún ou marisco sempre son un acerto. E lembrade que unha crema ou salsa sempre mellora o acabado, sexa de queixo, maionesa ou tipo cóctel, un placer culpable que a todos nos presta. Facedenos caso e probad as nosas receitas, poñede un pionono na vosa vida e, como sempre, seguídenos en @voltascoprato porque aí temos absolutamente todo ou case. Imos con Lucía, a ver que nos conta. Biscoito verde. Acabo de meter o biscoito verde no forno. Ui, que me mule, Vamos a apartar isto. É que lle botas un allo e xa... Puse un galliño por eso. Bótale un allo e xa... Mira unha cousa, Teño o biscoito verde no forno. tes o biscoito Sí, non sei verde se no lle vai forno. dar tempo, Por qué? porque acabo de metelo ahora ainda. Por estar nerviosa. Un pouco, sí, ahora sí. Por estar nerviosa. Bueno, pero teño outros a frío, por se acaso, como Xulio. Teño que recordar unha cousa É a posibilidade, antes de olvidarme. Que? E é que temos un sorteo. Bueno, ten Begoña, sabes a historia de Begoña? Non. Que entous outro día dixo, vou facer un sorteo, comida para 2 persoas no meu restaurante. Que dice? Eu podo Sí, participar tamén? No, nos no. De feito, preguntoume miña nai e digo, no, non pode familiar directo miña, quedaría feo. Non está ben. Pois eu teño ganas de irlle, Sí, pero, por exemplo, meu sogro podería participar, que non somos sogros oficiales, o sea, non é meu sogro oficialmente. Ainda non estou casado. Hombre, se non é oficial, se non é oficial. Aí está o conto. Bueno, participade no sorteo de Begoña no seu Instagram, tamén o compartimos no Instagram da Voltas co Prato. Unha comida ou cea para 2 persoas no regueiro da Cova de Begoña, no restaurante de Begoña. Venga, compramos. Case nada. Veña, como sigue isto? Mira, estou facendo recheo xa. Crema de queixo. Vale. Voulle poñer aceitunas. Sí. Negras e verdes. Das dúas. Sabes que son moi friki, moi fan das aceitunas. Eu tamén, gustame moito os encurtidos, as aceitunas e todas as cousas. Uf, Aceitunas. onte comín aceitunas vendo Eclipse, A máis a temos Eclipse. salmón. pero moitísimas, Cometes moitas aceitunas? Debín comer 3 botes, igual, dos grandes. Mira, voulle poñer un mundo de salmón afumado. Vale.
Voy a botar todo, sen medo. Sí, sí, eu encantado. A mí o salmón encanta, mas aquí... O que ti queiras. Non sei se lle gusta tanto a carne, pero... Se non come ela como eu. Isto gusta de todo o mundo. Non, é Así, verdad. mequiños. Mira, para dentro. Hay que poñer Profesional. estas gambiñas. Moi profesional. Os allos non, Solo era para dar un pouco de sabor. Botamos as gambiñas. Este que vas facer, vas coller o biscoito e vas untar todo por riba, vale botar así. No, bueno, meter polo medio, vou enrolar. Claro, vale botar todo por riba e enrolalo. Claro. Claro, unha vez que este enrolado, despois por riba decorámolo. Está Xulio agobiado. Vamos con Xulio, que Non creo lleva que tempo, telo quere xa. sacar algo do forno, é Telo veiro? xa. Está feito xa. Está feito, pero tío, que ten que friar. Si é que queres que lle faga. Pues abrir o forno, por ejemplo. Ahí está. ¿Ves? Ahí lo está. E agora tens que esperar que... Apago o chesto. No, vale. eso deixo aprendido que... Pero agora Que nunca se sabe. Telo que refriar. No, ahora lo que temos que facer é doblalo. Entón, temos un pano limpo aquí, vale? Ajá. Entón, collemos esto, damos a volta aquí, Joder, que ben che sai, claro. E agora, con tino, vámolo. Que queremos facer máis longo, pois enrollaríamos así. Que queremos facer máis corto, pero un poquinho máis grosso, pois así. Cada Ahora telo vamos, que... pouquinho a pouco. Atención a isto, é importante É enrolalo importante quente. Enrolalo en quente, porque senón despois Se non podemos racha, romper. claro. E agora deixaríamolo a refriar aí, vale? O sea, chamácheme para isto, non máis. No, chamete para eso, pero este, por exemplo, xa está frío. Claro. Este xa está. Mira, este bota fume, Ainda fumega, pero bueno, A pero fumega. mira, ahora se o abriramos, Xa ten o xa non fogo. rompería. Claro. Vale, e poderíamos volver a enrolar. E o pano pode ter húmido. No, para non ten que estar seco. Ah, vale, perdón. Entón, ahora vamos a sacar de aí. De aquí, mira, xa está a condensación. Xa Todo vai este xa o collendo temos, humidade. vale? Mira, este xa estivo así, pero está frío. É un pergamino, verdad? É como un pergamino, mira. Mira, parteu. Parteu aí, pero bueno, porque hai zonas que son máis finas. O pergamino. Entón, ahora vamos a sacar isto de aquí e vamos a empezar a renchear. Poderíalo abrir así, pola presente. Claro. Eu, Hola, Xulio presente. Mate. 15 15 de... e 16 de agosto, festas de Santa María. Eso, Verdad? Mira, entón, primeiro, vamos a empezar... Aguántame un pouco. Vamos a botar primeiro unha base de tártara. Tamén por aquí. Eso. Unha base de tártara. Tártara. Uf, esta tártara, Xa o le ben, Joder. Xe ole que te derretes, Mira, ahora vamos a meter. Esto acordas do que levaba? A ver se te acordas do que levaba. Si, levaba xamón de pavo. No, a tártara. Ah, a tártara leva os curtidos todos, as anchós. Bueno, os curtidos eran aceituna máis... Más cogombro, podemos ir meter alcaparras, podemos meter Oliva, os que máis nos podrías gusten. meter alcaparras, sí. Sí. Oliva, mayonesa por un tubo, non? Mayonesa por un tubo, Sí. un poquinho de mostaza, salsa Mostaza, de Perry. verdad, salsa perry, é certo, sí. Claro. Buah. Que nos gusta que teña un toquiño de soya, pues tamén lle podemos meter. E a min casi pa esa salsa gusta No, a máis mí gusta a perry. A mí gusta má perry. E mira que me gusta a salsa de soya, pero... Sí, pero bueno, hai que saber para que cada cousa. Mira, xa temos o queixo. Ahora vamos a meter pavo, que xa escoitei eu que lle gustaba o pavo. Pavo, pero iso é fumado ou é normal? Este é braseado. Pero Braseado. bueno, podemos meter o que máis nos gusta. A mí, hai un afumado ahora que a mí me gusta moito, que hai no supermercado, que ten moitísima porcentaxe de pavo, ademais. 99%. 94, 95... Uf, No, 99. eso é moito pavo, Home, eso é todo pavo, Eso é todo pavo. Eso é todo pavo. Desde o pico hasta a cola é todo pavo. Que tal? Hoxe estás traballando moito, Veña, xa... Que estou que? Traballando moito. Más traballei outro día. Solta a ver. Nin as relaciones Mira, ahora laborales. xa se nos aguanta. Entón, agora, aquí, nesta tártara que nos queda, vamos a botar un par de latiñas de atún. Que vas a botar outra capa de tártara, E entón. vamos a cubrir ahora Claro. eso co atún. Temos un par de... Isto leva sustancia, Esto leva, por lo menos, recheo, que non se diga, Sí, sí. Con esto xa nos vamos preparando para a eclipse do ano que ven. Pero hai que baixar hasta calle. Hai que empezar, bueno, ou a Ir hasta ali Marruecos. abaixo. Ou a Marruecos, Mira, Xa é moito baixar. Xa é moito baixar, Eu xa... Hoxe dixeronme que se multiplicou por 500 o nivel de reservas po eclipse da lá, Por 500, porque aquí fixémolo tan ben que foi un éxito. No, claro. No. Como miña nai igual, mira, miña nai, historia. Onte, vendo o eclipse, miña nai. Ai, pois podíamos montar unha excursión encima como en agosto, no teu cumple, e ir Claro. ver o eclipse a Cádiz.
E digo yo, si miro os prezos, mima, xa estaba eso polas Hombre, nubes. claro. Xa estaba eso polas nubes, xa é imposible. Bueno, pues nada, pues verémoslo 80% que se vai Sabes ver por en onde vas Galicia. ver? Pola televisión de Galicia. Hombre, claro. Eh? A ver si te mandan a ti a retransmitirlo alá. Joder, ¿qué? Entonces, mira, ahora que vamos a hacer es enrolar. Uf, aí está Jaime. Moi ben. Ahí lo está. Uf. Mira que... Guau, Quedoulle moi ben, Jaime, non che valeu de nada a tensión. Hombre, Quedoulle moi ben, Jaime, por Dios. Moi ben, moi ben. Moi ben. Bueno, y ahora tenemos que decorarlo. Vale. Vale, ahora vámonos a pintar con mayonesa, le vamos a decorar después con ovo, con perejil, Vai botar os pementos, es que dixen. pimientos en tiras. Hombre, esto es... Vai no pintar con mayonesa, dixo, Sí, sí, vamos a pintar con mayonesa. pintar con mayonesa. Moi ben, pois deixamos aquí a don Xulio Mato a coleta de Saídres e imos coa coleta de Ribeira. Dale rollo. Sí. Toma. Vamos ver se está o biscoito. Que? Vamos ver se está o biscoito. Tens que mirar a ver si está. Vamos a ver si está. Por venga. Vamos a ver si está esa. Timbaleo. Como ves, como ves? Bueno, podería Como ser, ves? podería ser. Arriscámonos. Home, a que pode perder é este, non son eu. Tes razón. Teño outro, Tes outra máis. Pero mira, aí está, Outra mira que confesión. color máis bonito. Sí, Biscoito de Hulk. biscoito de Hulk. Ou espinacas de Popeye. Ou espinacas de Popeye. A ver, vamos facer, hai que facer o do pano, porque o proceso é o mesmo que fixo Xulio. E isto non vai derreter aquí as cousas todas. Esperemos que non. Vale. Entón sacámoslo de aquí, que non este pegadiño polos bordes. Así Ah, que vale, pero pode... cuidadiño. No, pero co papel queda ben, non? Sí, pero bueno, aquí donde se salió un poquinho do papel, por si acaso, facemos así. Ai, Dios Vámoslo mío. aí. Ah, E sacamos o papeliño. o teu quedou un pouco pejao comparado co de Un pouco Xulio. pejao, sí, señor. Quedou un pouco pejao que estou vendo eu. Pinche, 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 Bueno, pinche. vale, ben. O proceso Ben. é o mesmo. Ben, queres un aplauso para darche ánimos, que estás Bueno, un pouco veña, nerviosa. va. Veña, vamos a dar un aplauso a Lucía Vázquez. Está un pouco nerviosa, E aquí temos a non copia. sabe se lle van sair as cousas, vamos a dar un pouco de Sí, enerxía. que saen, oh. E agora fixéchelo cambiazo. Aquí está o cambiazo. Vale. Vamos a Ostras. poñer aquí. Este ten un color así por un lado máis verde, pero polo outro Porque está... este estivo máis no forno. Más terra, Entón, tostouse máis por o lado de fora. Está máis terra polo outro lado, sí. Pero por Aguántache fora tamén. despois ímolo decorar. Yeah. Aí está. Damoslle caña. Mima, quero recordar que este recheo de Lucía leva salmón, leva Gambas, aceitunas... leva queixo crema, queixo aceitunas... crema, bueno, pouquiño aceitunas de dos curry. tipos. De dos tipos. Vamos Mima, a ver. e o salmón era, como é? No, Afumado. Afumado. Aí está, aí está, aí está, aí está, aí está. Pimba. Queres unhas gomas ou algo? De goma do pelo ou algo para poñer aí? Esta, para que non Ou se, gomas non se destas de- desmonta, cañotas. Das caixas de zapatos. Ahora voulle facer o envoltorio. Ti di que Vou vas pintar. misturar un pouco de mayonesa, Un pouco, di. un pouco, Un pouco, di, un de pouquiño mayonesa. de ketchup, de mostaza. Remesemos ben, Vaya bomba, Mima. de reloxería. E vou botar unha capa fina, Ese reloxo tamén dá hora 2 veces ao día, Cal. Cando se che para o corazón, xe verás. Vamos falar co público a voltas cooperativos con Carmen. Vamos para A ver. Gracias á xente de Coristanco por estar aquí. Que viñeron tocar a da Pontevella. Ai, Carmen. Contame. Non, estás ti aí unha situación agora que No, resolver. xa estou vendo a situación que calquer deles me parece a min que me vou ver en dificultad para decidir, A ver, mira, que todos os males da vida sexan estes. Bueno, eso é verdad. Tamén, quero dicir. Por qué? Vas ter que escoller cal está máis bo. Bueno, Pero non lle pode dar parexo. é que... Teño mira. que decidirme por un. Claro, mira, estamos vendo aí os dous. Estaría un pouco feo que en 1050 programas só houbera un empate que foi no programa 1000 a propósito e que hoxe ti romperas esa estadística. Estaría un pouco feo. Estaría feo, entón non É podo mellor, facer. claro, eu creo que é mellor que escollas un dos dous. Vale. Creo eu, Pois eu, desde que os probe, despois eu digo, che, mira, porque en realidad Así á vista, así á vista, pero despois depende, porque posta a comer, depende do paladar de cada un. é o mellor Xulio fixo como aquela vez que botou sal en vez de azúcar. No, mellor, no, O pero azúcar tamén en ele igual fixo así, como non sabes, como a non quera cousa, pero despois o relleno de dentro igual
Vaite tú a ver, porque... Vaite tú a ver. Non sei que lle pasa aquí. A Julio vexolle... Algo lle pasa aquí así. Non sei que lle pasa. Que pasou? Pasou algo? Pasou algo? Que pasou? Nada. Pensei que pasara algo. Estábamos aquí chamando un treles, eu. Aquí. Xa, nin respetan que estemos falando máis. Un treles, xa, dá igual, xa. Igual. Non, queríanse meter na conversación con nós. Ya. Vamos ver o de Xulio Mato. Vamos ver o que ti queiras. Tamén valedes para probar. Un aplauso para Carmen, que está con nós. Sigue adiante, vamos. A ver, arrímate. Bueno, Carmen, A ver, Xulio. xa casi estou, A ver, casi estás. Casi estou. Era Casi rapidísimo, estou. Bueno, rapidísimo. No, si queres, xa se che ve aí unha facilidade que vamos. Sí, Ás veces leva o dedo, A mí pero... lévame, bueno... Ás veces levo o dedo, sí, pero bueno, o teu tamén é máis complicado porque ten que ir ao forno, este vai todo frío, entón... Pero bueno, mira, aquí teño ovo cocido e perexil, aí temos todo. Eso é un clásico para as ensaladillas e todo, Isto é, mira. Tamén para agora botamos ensaladillas, por para riba. rolos... Vai nos axudar a mayonesa que nos pegue ben o ovo. No, as guarnicións están sempre ben, porque as cousas por ricas que Sí, home, estean, sí. se non che atiran os ollos... Isto así fresquiño. Sí, a verdade é que... Así fresquiño, ahora Pero pobrao. bueno, mira, que me estás dando unhas ideas, os teus cociñeiros... Sabes por qué? Deso se trata, Carmen. No, porque además eu teño invitados este fin de semana Pues mira, de Andalucía. Ves, porque para que proben isto. Entonces, mira, estas recetas así destes Esta cociñeiros... está de maravilla. Ahora vamos a cortar a ver cómo Vamos a queda dar o un super aplauso a Xulio Mato, aplauso para Xulio, a coleta de Saídres, o creador. Moi ben, moi ben. Vamos ver o de Lucía ahora. Vale. Veña, vamos con Lucía. A ver, Lucía. Ostras, o de Lucía tamén. Aquí estamos. Bueno, ves, ao final... Que estaba así, que non sei que non sei cuándo, pero non... Pero mira, pai, Ao final zafamos, salvamos a circunstancia. Moi ben. Aí está. Vamos poñer por aquí. Ai, pois vendo isto, señoras e señores, hai que darlle un aplauso tamén Hombre, a Coleta de Ribeira, a Lucía Vázquez. E non se che parece ben... Bueno, non sei se che parece ben, pero podemos ir probar. Vale, Venga, como vamos tú por queiras, aquí. como tú queiras. Pasa por aí a esquerda, no cabeceiro da mesa, iso é para ti. Vos recordade que podedes chamar a Voltas co Prato, podedes levar 50 euriños e tamén podedes pedirnos sitio, cita, para vir aquí como a Carmen e probar as receitas da Voltas co Prato, vale? Así que, por favor, chamádenos 881-3655-36. E cando queiras... Perdón. Nada, non te Perdón. preocupes, por favor. Está sempre no medio. Por favor, eu, claro. Porque é que estou no medio normalmente. Carmen xa está probando. E a ver se repartimos cartiños. Imos ir a Oroso. Carmen, que tal? Boa tarde. Moi ben, Outra Carmen máis, como estás? moi ben, moi ben. O tempo aí en Oroso aquí ao lado de Orde está igual, non? Bastante caloroso. Sí, pois é está moito, calor. pois Está é moito. petando aquí diante. Además, aquí están en festas, aquí xusto diante do plató. Sí. Mima, e aí todo asfalto, atraccións, dá todo calor. Va, pero é todo estupendo. Dá calor hasta os motores das atraccións, dá todo calor. Veña, Carmen, vamos a intentar, estamos cociñando rolos. Estamos cociñando rolos. E hai un rolo que eu creo que non sei eu se saberá a resposta, igual lle temos que axudar. Hai un rolo salgado que ten un nome moi particular. Vamos coa pregunta, compañeros, compañeras, 3 posibles respostas. Só unha é correcta, Carmen. E a resposta vou dicir que é así un pouco italiana, parece. Sí. É negativa. É negativa. Como lle chaman na cociña ao rolo salgado? A. Rolling roll. B. Piononno. Ou C. Rolete. Piononno, marcamos piononno. Sí. Sí? Piononno, un aplauso para ela. Moi ben. 50 euros que van para Carmen de Oroso. Carmen, mandamos un bico moi grande, gracias por chamar. Gracias a vos. Nada, veña, un bico enorme. Chao, chao. Parabéns. Hasta loguiño. Chao, aí estaba. Carmen que leva os 50 euros e Carmen ten que escoller. Carmen. E Carme ve sen dificultad, porque Carmen. todos están os dous riquísimos, Pero, como Carmen é moi amante do salmón, pois... pois, Logo. por unha chisca de nada. Buen hombre. Lucía Vázquez por unha chisca de nada. Aí está. Señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, queden co telexornal. Serán, vémonos mañán con máis receitas, como sempre, no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Chao. Lucho por no hacer lo que dice el mundo. Soy salmón, pues nado contracorriente. Nado, lucho.